Moi boa xente, que tal? Como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, programa 46, cuarta tempada. Hoxe cunha repetidora que volve pola canle, casi exactamente por un par de días de máis, casi 2 anos despois da súa primeira visita. Daquela falamos da súa carreira, coñecimos os seus comezos, un pouco os plans de futuro, un futuro que dende aquela pasaron moitas, pero que moitas cousas, entre elas un disco novo que fai uns poucos días, como quen di, que acaba de presentar. Así que, calo xa a boca, porque vamos ao importante, que hoxe temos con nós a Sofía Espiñeira. Que tal, como estamos? Hola, ¿qué tal? Muy ben, contenta de estar aquí. Joder, 2 aniños eu dicíache antes, digo, dicíache, este como outra vez, dicías ti, bueno, non me acordo moito, claro, é que eu pensaba que pasara menos tempo, pero é que son 2 anos xa dende a primeira vez que viñeches pola canle, eh? Pois mira, non me acordaba canto tempo pasara, pero sí que agora era, ai, non sei como era isto da conversa, que por onde imos tirar, que me vai preguntar. Xa o tiña como, bueno, realmente 2 anos son moitos e un pouco ao mesmo tempo, non? Pasan moitas cousas polo medio e a cabeza está en mil sitios. Mas no teu caso, que como falábamos daquela, ti andas en moitas cousas, andas en teatro, andas en música, andas en mil cousas, e claro, supoño que para ti, un mes, solo un mes, casi se pode considerar un ano, non? Ás veces sí. Logo, ao mesmo tempo, logo me dou conta e digo: "Dios, pasa o tempo tan rápido". Cada vez me pasa máis rápido, pero creo que isto é lei de vida. Claro, entón, se eu che dixe, porque unha das preguntas que eu tiña pensadas, das poucas preguntas que tiña eu así pensadas, así como, veña, quero falar por aquí, se agora che digo que me fagas un resumo destes 2 últimos anos, posiblemente sexa das preguntas máis complicadas que se lle poden facer, non? Si me preguntas que comín onte xa me parece complicado, imagínate. Sí, sí, a verdade é que sí que co tempo ás veces teño que pararme un momento a pensar en nas tempadas e en que estiven facendo en cada temporada, porque ás veces, pois como ti dicías, como ando en moitos mundos ao mesmo tempo, salto dunha cousa a outra e é como cambiar de planeta, non? De, vale, agora isto. A min, eu que son unha persona moi desorganizada fago poucas cousas, pero me organizo fatal e agora que teño un montón de tempo, que ando cuns problemas de saúde, teño a hostia de tempo e é cando peor me estou organizando, como fas ti para organizarte, para ser capaz de cuadrar todo porque vale, que non te acordes do que comes, do que comiches onte, vale, pero tes que acordarte do que tes que facer hoxe, do que tes que facer mañán, como eres capaz de levar todo? Pois mira, a verdade é que moito tempo tiven moitísimo caos, o sea, non atopaba eu unha fórmula para min e sobre todo porque temos un traballo neste oficio, hai temporadas moi intensas, con moitísimas cousas ao mesmo tempo, e logo hai temporadas ás veces que hai como un baleiro que nunca é baleiro, porque sempre temos que estar traballando, pero igual hai menos actividade cara fora, pois igual tes que autoorganizarte máis para preparar cousas. E son tan variables estes tempos, non? De estar ensaiando pois cun grupo de xente a estar na túa casa organizando ou compoñendo ou facendo cousas de oficina. Son tan, o sea, eu tiña moito caos. Era tiña como un montón de papéis sempre super soltos, sempre moi responsable co que facía en cada proxecto e cumpría, pero para min mesma era como, Dios, necesito atopar unha maneira. E ata tiven que ler un libro dun método de organizarse e agora, bueno, creo que vou mellorando. Nestes últimos 2 anos foi unha revolución isto, porque como bueno, vou atopando as miñas maneiras de ter un caderno onde para que non se me queden soltas pois miles de cousas, porque o día a día está cheo de miles de cousas e cousas ás veces inmediatas, ás veces para dentro de 5 meses, ás veces, bueno, entre o móvil e o caderniño este, pois agora máis ou menos. O sea, que estos libros que hai de organizarse, de tutoriales e demais, Tiña que de ler. algunha maneira sí que funcionan, non? Sí que polo menos sirven para A min dar clics. funcionoume.
Bueno, eu empecé aí, non sei cando foi, antes do verán, que xa estaba como que me iba a estoupar a cabeza, en plan, non podo ter 50 papéis soltos pola mesa. Entón, pasei unha semana como dicindo, vou aprender un método destes que ou bueno, intentar incorporalo e modificalo para min, pero un método, porque a vida agora ademais é todo tan as vías de comunicación son tan variables, unha xente te escribe por correo, outra xente polo WhatsApp, outras por Telegram, despois as redes sociais, entón é como a cabeza está con necesita baixar todas esas cousas nun mesmo lugar, non? Para que non se che queden polo camiño, é moi fácil que se che queden. Home, dicía eu que eu teño poucas cousas, que eu non teño tantas cousas como a ti, non, de organizarme, e se me olvida, porque me estaba lembrando agora mismo, mismamente, fai casi un mes que, iba a decir por suerte, eu tive unha lesión, teño unha lesión no ombro e estaba moi mal nese momento, e por suerte, entre comillas, a lesión non é unha suerte, non, pero hubo un día, un viernes, que eu tiña 3 concertos aquí na Coruña de grupos que pasaron por aquí pola Canle que me dicían, te invito que estamos na Coruña, te invito eu, vale, vale, veña, méteme en lista. Temos un concerto, vale, méteme en lista. Méteme en lista. E a semana antes de lesionarme, dicía eu, hostia, a semana que ven teño, dime conta que tiña 3 concertos nos cales me comprometera a acudir para facerlles aí algún vídeo, alguna cousa, e dixe, e ora, como carallo decido eu a cal vou sen quedar Acabou. mal cun e con outro, porque claro, me dicían, mellor fai 3 meses, vamos, tal día, e eu, vale, e non o apuntaba, eu confiaba na miña cabeza, despois chegaba outro, vale, tal, Mima, pois confías moito, no, Uva. dende ese día ahora xa empecé a meter no móvil, no calendario, as cousas todas que teño, Sí. e aquí non se ve, pero teño varios posts de tal día teño isto, por exemplo, hoxe de teño a conversa a tal hora, porque incluso estas cousas se me van, pero que flipas, eh? A ver, cando hai moita información sempre algo queda fora. O cerebro elixe e ao final, sí, eu o calendario no móvil é o máximo, vamos, ten que estar ao día, porque senón empezo a quedar mal con todo o mundo. Mira, lémbrome de aquela conversa, estive un pouco revisando antes de facela para ver un pouco o que falábamos. E unha das cousas así un pouco que salía en varios momentos era un pouco a túa preferencia de que facer, de que cousas che gustaban máis e daquelas, claro, non decidías porque todo te gustaba. Sigues estando Ujú. nesa onda, non? De que te gusta de todas as túas facetas, tanto a parte máis teatral, a parte máis musical, de todo te sigues estando como que non podes elegir entre papa e mama, non? No, non son capaz de elexir. Pero sí que estou intentando estou sendo máis consciente, ¿no? De que é certo que hai que asumir que si queres manter esas disciplinas todas un pouco vivas, hai que renunciar a cousas, porque xa cheguei ao punto de dicir: "Mima, todas estas cousas que eu tiña na cabeza é que nin nunha vida me dá tempo a facelas". E xa andar facendo malabarismos coa parte máis física de danza, de teatro, a parte musical é como, cada cousa, cando te vas metendo en cada disciplina, ves que hai que traballala moitísimo para avanzar nela, para sentir que avanzas, non? Entón sí que hai proxectos, o sea, ahora estou intentando ter os ollos moi abertos de, bueno, que propostas me chegan, que propostas teño eu dentro ganas de facer e intentar non abarcalo todo, como ir elexindo pouco a pouco, non tanto entre disciplinas, pero sí nos proxectos nos que estou. Entre disciplinas non podo elexir. De feito, encantaríame cada vez máis unilas, o sea, ter proxectos nos que eu poda estar facendo música, bailando, facendo, bueno, todo o traballo escénico de teatro, de posta en escena. Me encantaría que cada vez esas disciplinas non sexan unha separación, senón unha unión en min mesma, de dicir, bueno, pois teño estas ferramentas. Pero é difícil, sí. A ver, o proxecto musical de Sofía Espiñeira, que agora teño este novo disco, sí que é un dos proxectos que me gustaría manter como ao longo do tempo, bueno, pois o meu ritmo, pero me gustaría que ese proxecto siga vivo, o de compoñer e crear música. E logo en teatro, danza e tal, pois, bueno, depende das cousas que me vayan aparecendo, coas que queran contar comigo, aí intentar ir elixindo para non tolear, pero vaya, todo o que poda facer eu encantada, porque me encantan, son mundos
diferentes pero moi complementarios tamén. Claro, que imagino que todos aportan, non? Todos te dan un pouco para a creatividade, porque en todas as facetas hai que crear, en todas as facetas tes ti mesma que formarte, e claro, todo eso ten que seguir axudando a encherte como persona e como artista, non? Porque claro, tes esa facilidade para poder coquetear con todos estes ámbitos, e claro, ten que ser eso unha cousa moi bonita. É bonito, pero sí que a veces ten esta parte frustrante de dicir: "Dios, é que me formaría moitísimo máis", pois eso, en todo, pero claro, en todo é como inabarcable. Entón, cada ano sí que vou tendo como pequenos obxectivos. Vexo onde me sinto máis frouxa ou que técnica me apetece máis traballar e intento dicir, va, pois este ano estou máis focalizada, pois eu que sei, na voz, na técnica vocal, pois agora me está tamén apetecendo moito volverme a chegar á danza, á improvisación, todo o que é improvisación. Estou como poñendo o foco e vou intentando atopar os focos para intentar que esas ferramentas que teño vayan crecendo cada unha, non? Como, porque si non tamén te sintes que estás como estancado, non? Necesitamos seguir formándonos continuamente, tendo novas experiencias, e eu teño moitísimas ganas de aprender en todas elas. Pero mira, dices agora unha cousa que non é ningunha locura, ningunha tontería, que é o feito de poder unilas todas nun mismo espectáculo, nunha mesma forma, que un pouco esa posibilidade ou esa facilidade que podes ter ti de dicir, vale, pois creo un espectáculo no cal teñas as túas cancións, teñas os teus temas, a túa forma, pero ao mesmo tempo poidas ter un pouco de baile, poidas ter xente que poida recrear igual algunha escena teatral, o sea, ti tes xa en mente ou en algún momento xa te pasou un pouco algunha creación deste estilo? Pasoume pola cabeza, sería como me encantaría poder facer, pois, por exemplo, eso, pois na música, poder, nalgún momento, pois, meter algunha desas outras disciplinas, non, nun concerto. Eso é unha idea como de futuro de dicir: "Buf, me encantaría facer isto", pero claro, xa na música estou con 2 instrumentos, Sí, xa coa é. voz e coa guitarra, entón é como aquí non me podo mover. Teño moitas ganas de, quizáis para futuros proxectos, sí que me encantaría poder liberarme ás veces da guitarra, non? Que ata agora pois leva todo o peso da armonía e do que me encanta, pero sí, si puidese contar con máis músicos, en un futuro sí que me gustaría poder ter máis momentos liberándome de certas cousas para poder facer outras disciplinas ou aínda que sexan un pouquiño, porque ao final o meu mundo artístico é un pouco todas as cousas, non? Todas estas me dá pena como que na música solo teñen, non poda facer outras cousas máis, aínda que sexan detalles, non? Claro, é que realmente Pero bueno, eso é xa un proxecto máis ambicioso. é ambicioso e ten moitos custos de tempo para preparalo, custos económicos, porque dicías ti agora, claro, Económicos, liberarte sí. ti da guitarra supón que tes que ter a unha persona que toca guitarra, tes que ter Exacto. xente que este contigo que poida tocar os teus instrumentos que igual te faciliten, pois igual poder bailar e cantar á mesma vez ou facer algo. E claro, Mm, é bonito, pero o que falábamos xa é bonito, pero daquela época, que claro, os cartos por desgracia son a base que marca calquera proxecto que un poida ter, sí. porque gratis se pode facer, pero Sí, a verdad é que imposible. con este conflicto me estaba topando moitísimo nestes últimos anos de dicir, claro, eu ata agora neste proxecto foi todo autofinanciado completamente. O sea, doume conta que agora que si teño ideas que quero que vayan un poquinho máis alá ou tamén de bueno, como que me dou conta que me gustaría moitísimo máis agora traballar máis en equipo, pois eso, con cada idea que teña musical poder ter un, bueno, hai moitísimas cousas, non? Cando levas a escena algo, pois, dende vestiario, atrezo, escenografía, iluminación, músicos e músicas, outras artistas que te acompañan, eso é un montón de personal, entón é como, creo que así, deste xeito, non vai, tería que atopar unha maneira de financiar o proxecto, que quizáis é algo que ronda na miña cabeza, pero nunca
nunca, bueno, ata o momento Sofía Espiñeira así como música foi tirando con cousas moi sinxelas por eso, non? Porque foi un proxecto totalmente autofinanciado, Mira, falemos de independente total. falemos dentro desta etapa autofinanciada, dentro desta etapa independiente que a que te caracteriza, vamos a falar do disco que estás presentando porque que un pouco o eje central desta conversa porque claro, a min eu teño que recoñecer que é unha desgracia o mundo no que vivimos ahora mismo porque claro, é moi difícil seguirvos a todos, é moi difícil enterar de todo o que publicades, o que seguides, e eu intento, porque a miña función aquí un pouco é tentar seguir o que todos facedes, pero claro, a veces se me escapa. E no teu caso te tiña un pouco, non perdida, pero si non tan localizada, foi gracias a MJ Pérez que subiu un vídeo en TikTok no cal poñíate como unha das artistas máis infravaloradas de Galicia, co cal eu concordo, despois fixen outro vídeo un pouco falando deso, porque creo que é verdade, que eu te puiden ver en directo e a túa voz mola moitísimo, as túas letras, a túa forma de escribir, de compoñer e de interpretar, creo que mola moito. E nese momento, ela facía ese vídeo, contaba un pouco como estabas plantexando os directos agora e dicía que ibas a sacar o disco e dixen, hostia, que ven disco de Sofía Espiñeira e a mí se me escapara por completo un pouco esta pena, non? Do mundo no que vivimos que é moi Sí, difícil poder estar, que todo o mundo sepa o que estás a facer, non? sí, é complicado e tamén é un pouco parte do mesmo, non? Como tamén do financiamento dos proxectos, do equipo que haxa nos proxectos, porque, pois, eu que sei, o mes pasado traballando todo o día no teatro, por exemplo, ou é como que te faltan mans, claro, faltan mans para a comunicación, para todo, non? Entón, eh, é como moi complicado e logo tamén hai un exceso de información constante, non? Estamos nunha época de exceso total de información, entón nese exceso, claro, é imposible seguir a todas as cousas que se están facendo e sobre todo, bueno, agora que hai aí como un super ou non sei se é un auxe da música en Galicia, hai miles de proxectos activos e un montón de cousas, ou é que eu sigo, como estou na música, solo me aparecen cousas relacionadas, non? Pero hai moitísimas propostas, é imposible estar a todo. É moita información. Hai moitas propostas, eu estou de acordo contigo de que hai moitas propostas, ao cal é unha bendición porque creo que estamos Sí, nun punto magnífico de que a mí me encanta que hai moitas propostas distintas, cada vez hai artistas que están buceando en estilos que antes non se tocaban, o cal é unha maravilla, pero sí que é verdade que joder, é como, buah, é difícil e para vos, sobre todo para vos, é complicado polo que mm, dicías ti agora, non? Que ti estás en moitas cousas, hai xente pois que ten tamén outros traballos que non son escénicos, pero que son os traballos tamén que teñen, e claro, ser capaz de anunciar que tes un single obligache este mundo no que vivimos de mm, publicar 4 historias ao día, 50 publicacións de Instagram, non sei que, e é imposible manter ese ritmo. sí. Eu vou a un ritmo bastante tranquiliño ao lado de de outras artistas, porque non me dá, porque tería que estar delegando en moitísimas persoas, moitísimas cousas que fago eu mesma, non? Hai cousas que delego, evidentemente, pero non podo delegalo todo, por isto, non? Porque tería que ter máis axudas económicas para delegar cada parte, non? Cada parte que facemos, bueno, que rodea un proxecto artístico, casi ten unha profesión que a realizaría, non? Pero hai que elixir onde invirtes tempo, onde invirtes diñeiro e facer un bueno, eu intento levar o máis coidado posible así redes e demais e comunicación, pero sí que me dou conta que non chego, o sea, non chego á dimensión que se podería chegar, pois eso, dedicándolle moitas horas e sendo profesional de cada ámbito, non? Que eso é un ámbito en sí mesmo, non? A comunicación. Che, é unha pena, pero ao final eu teño claro unha cousa co paso destes últimos meses, por experiencia personal ou por falar con moitos artistas, que claro, ao final tamén é unha cousa que é totalmente certa. O mismo que hai moita música, que hai moitos artistas que están sacando discos novos, cancións novas e demais, aquí en Galicia e en todo o Estado español e en todo o mundo,
hai moita xente que estamos e estades publicando actualizacións, historias e cousas, e tamén moitas veces é un pouco dedicarlle tempo, excesivo tempo a prepararse historias, prepararse publicacións que queden bonitas, que queden espectaculares, que queden non sei que, e despois, igual que a música, ti vas a publicar, e igual a xente tampouco chega a esa publicación, non é un pouco, eu dime conta de Total. pa que dedicarlle tanto tempo, o sea, hai que dedicarlle tempo, pero se non tes tempo, pois xa está, se ten que chegar a xente a túa música, a Sí. túas redes sociais ou o que sexa, pois xa chegarán co tempo e xa está, porque senón é frustrante tamén. Sí, sí, é frustrante e ás veces sí que me teño visto, sobre todo, pois isto, co das redes, algunha vez sí que digo: "Dios, levo aquí un montón de tempo con isto, igual este tempo podería estar, eu que sei, bailando, entrenando, Mm. practicando voz, practicando ou compoñendo", e digo: "E todo este tempo coas redes e coa pero bueno, é como atopar o equilibrio, non? Porque tampouco se poden deixar de todo, nin se pode ten que ser aí sempre un balance complicado de atopar, non? Mira, falemos ahora xa así que deste Xeografías, este disco que estás presentando, que xa sacarás algún adianto e agora por fin o podemos ver e escoitar e ter en completo. Esta é unha pregunta que moitas veces odio, pero que neste caso non sei por que me apetece facela. Como foi o proceso dende que empezaches a darlle forma, que empezaches a querer sacar o disco ata este momento? Cantos cambios houbo? Como foi todo isto? Foi foi unha montaña rusa. Foi a verdade que foi un proceso demasiado longo, porque en moitos momentos o abandonei, non? Entón foi un proceso que, por un lado, foi ilusionante, non? Hai partes do proceso que me encantaron que sobre todo toda a parte creativa, de recoller que cancións van a entrar, de buscarlle que fío en común poden ter estas cancións, atopar ese fío conductor, toda esa parte encantoume, que todo o imaginario, o meu mundo onírico que me imagino para dicir, pois vai se titular así, así, esta é a orde ou esta é a historia que quero contar con estas cancións, non? Todo iso encantoume, pero claro, todo o que foi pasar a acción, todos os distintos capítulos de como armar as cancións, con que músicos e músicas, logo a grabación, o sea, embarranquei moitísimas veces. Iso sí, aprendín un mundo do proceso. Pois eso, un pouco en relación co que falábamos Hmm. antes. Eh, hai tantas cousas que atender para facer o traballo por completo que tantas apareceu moito esta cuestión, non? Eu o primeiro disco final foi froito dun premio que xa había como algo pactado, había uns cartos, había un estudio xa pactado para unhas datas pactadas. Entón, iso obrigoume Ten que ser bueno, así, xa aínda que está. tamén pouco fora fácil, a ir. Neste caso era todo dependía de min, entón, claro, o proceso basicamente foi como aceleróns de cubrir partes que tiña que cubrir e despois agotamento total e o deixaba de lado e igual me aparecía outro proxecto de teatro, de corpo, entón quedaba o disco 3 meses aí parado. Entón por iso foi un proceso moi longo, pero bueno, todo o que foi a parte creativa encantoume e logo igual sufrín un pouco máis pois en certas pois eso, en decisións de de que había cancións que non sabía que instrumentación poñerlle ou que logo nos tempos estes da mestura, como queres que sone, era como agoteime da cantidade de decisións que hai que tomar cada día Hmm. cando estás nun proxecto así, a portada e que cores e que isto, eran demasiadas decisións, entón foi un proceso un pouco eso, que aprendín moitísimo, con partes moi bonitas e partes como que me resultaron moi complicadas. Claro, En re é que é un pouco esa dualidade entre a bendición que tedes os artistas independentes autoeditados que podedes elexir vos cando, como, esto sí, esto non, pois sacamos un disco de 12 cancións, sacamos un EP de 5, sacamos un single solo, estas cousas que non hai nadie que vos mande, pero ao mesmo tempo
a problemática desta, non? De dicir, joder, ter un Tal equipo, cual. ter quen te pode axudar, quen te pode decir, porque claro, a xente lle pode parecer unha tontería, pero ti tes compostas, non sei, 20 cancións. Claro, lóxicamente, por tempo, por cartos e por circunstancias X, pois dices, vale, teño 20 cancións compostas, non vou a publicar un disco de 20 cancións porque, joder, gravar 20 cancións pois é moito tempo, moitos cartos e todo isto que estás a falar, pois moito máis tempo de decidir todo. Máis aínda, máis Claro, decisións, ai, máis. todo eso é horrible, non? Ten que ser complicadísimo decir, vale, esta canción, pero por que esta? Pero, claro, porque si collo esta, non me casa con estas oito que xa teño elixidas, quero darlle isto, claro, o sea, ten que ser unha rompedura de cabeza que ten que ser mortal. Sí, para min foi moita en cada fase tiña momentos en que colapsaba. Entón por iso un pouco os abandonos constantes. Por iso foi hai xente que me di: "Dios, pero cando ibas a sacar o disco?". Si, 3, 4 anos atrás, que xa tiña a idea de que quería facer algo novo e como tardaches tanto? E eu, pois é que chegaba un momento en que estaba agotada. E tamén estaba este conflito que falábamos antes, que era un pouco, bueno, ese equilibrio entre canto vou invertir no proxecto, no? Como vou recuperar esta inversión? Entón eses medos todos tamén de non podo invertir ata o infinito, teño que ir acotando, entón hai cousas que igual podo facer eu, que noutro caso, se tivera unha axuda igual delegaría. Entón todo este equilibrio de como se sostén un proxecto deste tipo, independente e autofinanciado. O sea, xurdironme moitísimas preguntas que agora teño como unha visión un pouco máis clara se quixera facer outro disco, outro proxecto. Por exemplo, hai unha cousa que sí que faría dende o inicio e facer un pouco un plan máis xeral como de inicio a fin, aínda que ese plan vaise modificar 100%, Pero xa ter pero sí que facer unhas un datas pouco un claves, non? Unhas datas sí, máximas ou... e un equipo antes de empezar, porque eu empecé un pouco tirando unha piscina, casi fun creando ese equipo a medida que iba camiñando, ¿no? Entón había un montón de ocos no proxecto que decía, e isto que vou facer co deseño? Ou, entón creo que sí que ter un equipo de base co que xa fales previamente, antes de dar o primeiro pasiño, daría moitísima calma e tamén é máis fácil que un proxecto independente así, onde estou máis eu sola como capitana do barco, cando hai momentos en que colapsas ou non sabes que decidir, pois sempre ter ese equipo de man para facer unha chamada e que te podan dar outra visión, outra idea e saias do bucle, no? No que estás, porque ás veces estar un só, pois cando hai unha banda, supoño que cando un decae, outro está a tope de enerxía, cando outro está pouco inspirado, hai alguén que sí que está inspirado, entón creo que é importante o equipo, non? Traballar un pouco máis en equipo, O en sea, proxectos así de longo prazo. que este disco, aparte de darche a felicidade de poder ver as túas cancións publicadas, estáche, o sea, serviuche como un aprendizaxe bestial Total. e aparte, supoño que tamén no sentido de parar, non? Porque ainda que a xente te puidese decir, oye, pero ibas a sacar o disco tal momento ou tardas moito, a veces é importante o que ti estás a facer e creo que é unha mensaxe que a xente que pode estar escutando isto, que sexa artista ou queira dedicarse a algo, que creo que é moi importante tela de, vale, estou facendo isto, quero sacar este disco, quero sacar isto, me estou agobiando, non estou vendo as cousas claras, pois vale, apartar, deixar a un lado Sí. que non pasa nada por... que non é un abandono, senón é dicir, vale, unha pausa, coller forzas, pois meténdote noutro proxecto ou simplemente a veces parando por completo e olvidándote de todo, e dicir, vale, pois dentro de 3 meses, dentro de 4 ou incluso a veces dentro de un ano, dicir, vale, tiña isto que estaba facendo, non puiden seguir porque non me daba a cabeza, vou no coller e o colles con máis forza, non? Tamén esa pausa a veces é necesaria, non? Sí, eu descubrín como que neste proceso longo que sí que as pausas son necesarias e creo que son unha maneira de refrescar a cabeza, de logo volver con outra visión que seguramente igual xa ves máis claras as cousas, pero tamén son perigosas se fas moitas, que foi o meu caso, que xa foron pausas porque non tiña enerxía, non, de dedicarlle. Pero sí que en calquera proceso creativo ter
pautadas, digamos, ou xa pensadas, que vas facer uns pequenos descansos para distanciarte do que estás facendo e volver como unha visión máis fresca é importante, porque sí que son procesos como que moi intensos e creo que nese plan que tería que ter feito, nese plan hai que contar con certas pausas, non moitísimas, pero sí algún momento que te podas distanciar para o que ti dis, non? Para volver e dicir, vale, agora aquí, antes estaba aquí sin saber por onde tirar e agora seguramente de descansar un pouco e facer outra cousa e volver, seguramente atopas mellor os camiños, non? Pero unhas cantas, pero non Non moitísimas, moitas porque tampouco. moitísimas logo xa é coller o proxecto así como e isto que era? Si Era xa, como, xa non te uah. acordas nin a última decisión, nin sequera casi a última nota que compuxeches, nin nada, non? Xa... Sí, é un punto intermedio, por eso, sí, eu aprendín un montón. Aprendín un montón do que creo que necesitaría ter máis idealmente e como planificar se me metera nun EP ou noutro disco ou noutra historia, xa diría, bueno, de feito, agora estaba pensando estes días, teño que tomar nota de todas as cousas que teño fresquiñas que non volvería a facer e as que sí me funcionaron e sí creo que son positivas, non? Teño das dúas bandas, non? Cousas que foron un acerto e cousas que dixen, no, Sofía, isto non se pode facer. Pero bueno, aí está o camiño. Ese era o meu medo antes de empezar, eran os medos a errar, a facer... E ao final, agora digo, bueno, pois mira, non pasou nada máis que, bueno, pois o camiño é así, non? Estar na acción significa cometer erros e iso é inevitable e genial para poderlo mellorar, non? Que erros que poidas contar ou queiras contar, lóxicamente, pero cales son os erros ou estas decisións un pouco erróneas que cometiches neste tempo que agora diste, vale, isto sei que non o podo facer? Pois mira, por exemplo, o primeiro eso, non pois iniciar o proxecto como moi dende min mesma, o sea, como falando con xente, pois mira, Arturo, quero gravar este disco, que aí xa, pois, pero empezar o proxecto sin unha visión global de todo o que iba a implicar, non? Tanto a nivel tamén eso, pois de deseño dun disco físico, do directo, de todas as áreas Mm. que ser consciente de todas as áreas, e igual ter unha persoa ou dúas que dende o inicio telas un pouquiño como hombro con hombro, man a man, en plan, para eso, para que cando eu decaigo, que Quedasen ter a xente manter que aí. está metida no proxecto como a min dende o inicio, que me pode botar un cable, que entende como é o proxecto a nivel global. Igual ter así como un aliado ou unha aliada que me acompañase en todo o proceso. Eso sí que foi, creo que un erro, o sea, que agora sí que o faría. Logo erros pequenos como o de poñerme a, imagínate, o día que vou a gravar as voces, pola tarde, pois que pola mañá este algún músico grabando outra cousa e que o leve a comer, estas cousas que, no, Sofía, si estou acompañando a algún músico que está tocando no meu disco e o vou a levar despois a comer e estou pendente del, logo non poñerme eu a gravar porque xa estou como coa cabeza noutro sitio, non? En como intentar, hai certas cousas que hai que separar para ir aos sitios e logo estar ti, porque ás veces estás, si estás facendo como unha labor máis de produción ou de unha mirada externa, logo poñerte ti dentro a cantar era como, no, isto teñen que ser días distintos, É, lóxicamente, é que para estar onde tes que estar, non? É que isto que estás a dicir agora, estábame lembrando agora a conversa que... Parece obvio, pero É non. que parece obvio, pero non tanto, porque me estaba lembrando a conversa que mantiven con Iago Blanco, co produtor daqui da Coruña, de Drum and Rolls Studios, unha das moitas conversas que mantivemos aquí na Canle, e fora da Canle, era un pouco isto, non? Que moitas veces a xente lle vai a gravar ali, e llevan, por exemplo, neste caso, pois, as voces, non? Incluso tamén guitarras, baterías, ou o que sexa, pero no caso das voces, e el moitas veces lle chega a xente ali e me contaba, por exemplo, no caso de Fon, de Capital Boscov, que claro, a veces pois chegas, pois eso, cansado porque estás todo o día con outros músicos, ou estás con outro traballo, ou estás ca túa vida con cousas, e chegas ao estudio, e claro, tocar ainda, bueno, ao mellor non tes a mente igual podes
tirar para adiante Sí, se pode amañar, pero a voz, sí, sí. como non estes, xa non que este a voz cansada, senón que a túa mente este, porque claro, no teu caso, por exemplo, son letras profundas, non son letras vacías, non son letras de festa, jaja, jiji, que da igual, non. Son letras que tens que estar Ujú. totalmente centrado e como non estés ca mente e ca voz posta no sitio, claro, ti vas ao estudio, ti vas a estar 4 horas grabando e posiblemente de 4 horas que estés grabando non vai valer nada polo que dis, non? Porque non estás ao que tes que estar, por moito que sí, estás cantando e podes estar cantando ben, pero non transmites o que ten que ser. Claro, sí, é un pouco, eso, como que cada tarefa, ás veces, dun proxecto así é tan distinta que intentar poñer como cousas diferentes nun mesmo día é como non é boa idea, é como que parece que o corpo se ten que preparar para cada cousa e entón, eso, pois algunha vez logo sí que logo fun a gravar outras cousas, pero sí que cometín erros deste tipo Hmm. de non, unha cousa é estar pendente dos outros, estar e outra cousa é estar ti facendo e tamén igual está guai ter alguén que este acompañándote, pois como eu logo acompaño outros. O sea, é completamente distinto e eso hai que colocalo ben no sitio, ¿no? Na libretiña, entón, bueno, erros así, un montón de pequenos erros que non son terribles, pero que dis: "Vale, claro", ata que non o vives non te das conta que eso non pode ser doutra maneira mellor, non? Mira, dos acertos ou das decisións que eu vexo como moi positivas por tamén falar algunha cousa boa, non? Que estamos como parece que cosas así negativas, pero un, Sí. unha cousa que a mí me parece maravillosa cando a vin, que me parece brutal e moi chamativa, que é a portada do disco, que ti comentabas antes esta decisión tamén de elixir a portada de tal, non sei que, quen fixo a portada? Como foi a idea? Porque me parece, non sei, a gama cromática, como está disposto todo, as letras, que aparece o teu nome, o título e demais, pero todo o conxunto me parece, dentro de que eu son un ignorante nestas cousas, pero a min me chama moito e me parece moi bonita. Que ben, pois mira, me alegra moito porque sí que lle din voltas e a verdad que tamén me quedei moi contenta coa portada. Pois mira, repetín a mesma deseñadora do disco anterior, Marta Cuba, foi quen deseñou a portada e a verdade é que gústame moito, o sea, xa é unha persoa que xa digo: "Ah, mira, pois agora sí que podería ser como parte dun equipo, ¿no?, futuro para outra cousa". É como que me é fácil comunicarme con ela, creo que ten unha visión moi bueno, gústame o que fai. Enseguida, em, cando lle comunico algo era como moi fácil que nos entendéramos, non? E sí que houbo probas, eu ao principio, bueno, din unhas cantas voltas ca portada. Tiña esta idea un pouco aí, non? Que fomos chegando a ela, pero ao principio mesturei con foto, logo vimos que non acababa de funcionar e chegamos a esta opción. Pero bonito o proceso, sí, con Marta. Logo a mí me rompeu a cabeza logo elixir na fase final porque había cousas moi parecidas, pois cando tes que xa elixir si a letra un pouco para a esquerda, si a letra aquí no centro, si este trazo pa aquí, que xa son esas cousas miúdas que, bueno, eran todas bonitas, pero era como, Dios, a mí isto de decidir xa o detalle era como que me volvía loca, pero quedei moi contenta Sí, coa elección final. eses detalles que igual a, pois eso, que a letra este un centímetro máis pa aquí, un centímetro máis grande, que a maioría da E xente logo igual non lle damos importancia, e tampouco cambia nada a grandes rasgos, pero que claro, é o que falamos de todo isto que ves, de decidir todo, claro, que agora como decida mal isto e a portada se vexe a letra mal ou non se entenda ou non sei que A pasa? min cóstame moitísimo eso, sobre todo cando son cousas parecidas, cando xa chegaches á idea, xa estás casi, e dis: "Dios, entre estas 4 opcións", que ao final xa están funcionando as 4, non? Xa ao final era, mira, podería facer pito, pito, gorgorito, pero era como, pois ás ves un día descansas, logo ás ves noutro momento, esta. E un día, logo o corpo e a mente que é como, isto tamén pasa cas cancións, cas mesturas e todo, non? Cando te mandan a primeira proposta de mestura. Pois un día dis, ai, non, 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 o, este contrabaixo está como moi forte, 3 días despois, non, vexo Está ben, mara... sabes? Coas cousas
de imaxe igual. Porque tamén hai algo de que se acostumbra, non? É como o oído, a vista se acostumbra a unha imaxe e ten logo certo pracer deso que xa viu. Logo cando modificas, ai, parece que me gustaba máis o anterior. É unha tolería, pero tamén é unha aprendizaxe, hai que, creo que quedarse o que falábamos antes, non? Non dedicarlle moito tempo, ver as cousas ou escoitar as cousas un momento con atención, repousar un par de veces máis e decidir, porque É, é que logo xa o cerebro sabe o que vai ver, sabe o que vai escoitar e é como, madre mía, É que por que eso lío. o que falábamos antes, non? Rodearse de xente porque dentro desas cousas difíciles que hai é eso, non? De, vale, ti escribes a canción, además, claro, ti escribes a canción, a compós, ca guitarra, non sei que, tal, a tes aí, despois sí, gravas, non? Empezas a meter os instrumentos, pero claro, ti tes unha idea, e claro, o teu oído que dicías ti, se adapta a algo, chega un momento no que dis ti, vale, isto é perfecto. Igual, eso, aí se pode modificar pois un baixo, contrabaixo, a batería, non sei que, tal, calquera cousa nunha canción, pero claro, ti estás tan afeita a como a tiñas na túa mente, a como a tes, que como non teñes esa visión externa, moitas veces é difícil ser consciente de todo eso. O sea, é increíble como todo Sí. leva ao mismo, a ter un equipo de xente que traballe contigo. O equipo creo que é fundamental e ter visións de xente con a que confías para relaxar un pouco esa cantidade de decisións que hai que tomar e ter outras perspectivas, outras miradas, é fundamental o equipo. Isto foi a grande aprendizaxe de que, bueno, máis ou menos fun tendo equipo, traballei con xente para o disco, pero digo xa Sí, dende un inicio xa dicir, vale, vou contar contigo e xa facer eso. E logo é verdad que eso que dis, no? O sea, tamén ter a mente flexible, no? É importante que non é e fácil, moitas veces. non é fácil e é un proceso moi bonito tamén, non? Porque dende que unha canción a compós coa guitarra eu igual imaginaba cousas, xa pois cun programiña pois igual facía unhas ideas de arranxos, pero logo eses arranxos chegan ao músico que vai tocar ese instrumento e mete outras cousas, máis iso que metiches ti, pero aquelo outro, e é como, ai, non me gusta, sí me gusta, entón tes que, o teu cerebro está todo o rato, bueno, acostumbrándose porque é unha canción nova, ao final estás creando cando lle metes instrumentos, arranxos, logo a propia grabación como está a mestura, por onde están as voces, están polos lados, están en estéreo, está aquilo ali, está máis atrás. É un mundo, non? O sonido era entón como que a canción se vai transformando inevitablemente e é bonito. E tes que ir nesas augas, non? Que ás veces sí que é bonito deixarse moito levar porque é bonito deixarse levar por algunha idea de algún músico ou de quen este na produción musical, este caso Arturo Vaquero, porque igual che leva a un sitio onde tú non irías nunca, non? Por outro lado tamén tirar para o que non alenxarte moito tampouco da túa esencia, do que tú que tamén querías. É como outra vez Xogar aí a balanza, non? sí, De deixo ir, a canción ten vida propia tamén, é bonito que vaya cara a outros sitios, se non se estás solo en ti mesmo, é, fas sempre o mesmo. é que senón se, Entón é como ir aí, me adapto, aquí non, aquí sí, aquí deixo ir, aquí non teño moi claro isto, é todo un mundo que está en continua transformación, non? Cando a canción se está, bueno, preparando para gravar ou para... É que eu tes esa mente aberta, eu tamén teño claro que unha cousa Sí, básica no, na creación, e volvemos ao mismo, musical, teatral, na danza, na pintura, escritura ou calquera cousa, ter a mente aberta de que a xente te poida dicir, oye, isto se pode facer así, ou metería isto, ou mira, vamos a darlle a volta, sempre tentando manter a túa base, non? Manter o que ti fas, que non de repente ti chegues cunha canción e salgas con outra e totalmente se distinta, non? transforma noutra cousa Claro, non vas totalmente salir ti distinta. coa canción túa e de repente salir cun reggaetón e dirías ti, vale, unha cousa é que me metas cousas, outra cousa é que non é o que fago eu, non é o que me sinto identificado, non? Pero si ter ser esa un poquinho esponja, non? Vale, acepto o que ti me dis e vamos a xogar co que ti me dis con isto, non? A facer Mm. a cousa final, é importante tamén. Sí, e é bonito. Creo que é bonito, por eso se confías nese equipo que xeneres, ¿no? De músicos, de artistas, de diseñar, bueno, de todo,
poder confiar para eso, para abrir a canción a que creza, a que medre, a que se transforme. Creo que é un proceso bonito, pero dá, ao mesmo tempo dá como medo, porque non sabes para onde ir, é incontrolable, non? Pero aí está un pouco a creatividade e arte, deso aprendí moito tamén, e aprendo constantemente tamén noutros proxectos artísticos, que hai unha parte que non sabes, cando creas ás veces non sabes a donde vai ir, pero hai que deixalo ir para, bueno, para que se mova, porque se queda todo fixo non sucede nada. Mira, temos o disco xa publicado, xa está disponible nas plataformas digitais que a xente pode ir a escoitar. Como sempre na descripción van estar tanto as túas redes como as plataformas para poder ir a escoitar o disco. E agora a pregunta que nos facemos moitos, que moita xente seguro que se fai, eu o primeiro, directos. Que plans hai para presentalo? Que ideas tes? Como sempre, está claro que seguro que tes algunha data aí que non se pode contar, que depende de factores, pero que hai na túa cabeza ou como queres agora levar esta segunda parte un pouco que, vale, creas o disco, se publica e hai que presentalo ou se quere presentalo. Como está na túa mente eso? Pois mira, xa vou de cabeza, vou a tocar este venres, o 25 de abril, este venres, vai ser, para min xa é a presentación, aínda que non teño formato físico, que ese é outro tema, pero para min é un pouco a presentación deste traballo en directo, e vou a tocar o venres ás 10 bueno, vou compartir escenario, vai ser un doble concerto na Sala Rebullón en Mos, pero arrancamos nos primeiro, así xa queda estrenada a cousa, e vou ir acompañada con dúas músicas, e logo vai tocar Su Garrido, bueno, con este último proxecto que ten Tras Pielas, entón vai ser unha noite así de moi especial para min, liberadora, porque como, vale, este vai ser o directo, vai ser eso, un formato trío, porque non quería, bueno, me apetece como que sexa un formato manexable, que se poda levar a moito tipo de espazos e que non, bueno, tres músicas en escena me parecía como, bueno, o xusto para poder arroupar o que está feito no disco, un pouco as bases do disco, e por iso conto tamén con músicas, bueno, non son as mesmas músicas que gravaron, por un motivo tamén aí que me xurdiu, que tamén lle di moitas voltas. Vou ir acompañada de Judith Almeida no contrabaixo, a Ailén Kendelman na percusión. Elas Nivelazo, non eh? gravaron no disco. Nivelazo. Nivelazo, estou moi contenta. Entón, elas non gravaron no disco porque, bueno, neste proceso do disco foi para min distinto Hmm. que do directo, e no directo tiña moitas ganas de meter coros, voces femeninas. Entón, elas, ademais dos instrumentos que dominan, pois tamén teñen ese instrumento da voz que me apetecía moito levar o directo, non? E non sabía como facer, e ao final atopei a estas dúas músicas que me parece que bueno, que son moi afortunada de telas e de facer este concerto venres, e a ver se a cousa, temos moitas ganas de tocar por moitos sitios, entón a ver que pasa. Pois a xente que teña a oportunidade, como isto está salindo este xoves, hai tempo de que a xente este vendo Tal isto cual, o día antes. e poida acudir, porque aparte me parece tamén que sodes un combo de concertos moi interesante. Eu teño pendiente ir a Rebullón, que nunca fun, que creo que é unha sala, todo o mundo me falou maravillas da sala, do sonido, de como é aquelo, a ver se en algún momento me podo acercar ata ali a algo, para que a xente compre as entradas. E o que dicía, o sea, que ti te vas a rodear de dúas musicazas que me parece, eu os puiden ver en directo en diferentes ocasións dun nivel increíble, e xa non tanto o nivel, non, senón que é importante rodearse de xente que a cal te leves guai, a xa sintonía e non sexa solo simplemente non, tocan ben, non, senón que estén a favor do proxecto, que haxa esa sinergia, non, esa unión. Sí, a verdad que estou moi contenta, sí, de ir con elas, eso de ter ese
de ter as voces, de ter o contra e a percusión, que creo que lle dan así corpo as cancións, aínda que no disco non están todas as cancións gravadas con contrabaixo e percusión, non hai unha banda base no disco que este permanentemente en todas as cancións, pero creo que eran os instrumentos e as persoas que para leválo directo, polas voces tamén, que me fai moitísima ilusión cantar con dúas mulleres tamén. Entón, nada, ese é o plan. O 25 estrear este disco, bueno, facer todo o repertorio na Rebullón, pedir disculpas ao público por non ter un formato físico, pero que era outra decisión máis que dixen, mira, con calma, sacámolo, está aquí o directo, o vivimos en vivo e en directo como ten que ser. Bueno, como o disco está nas plataformas digitais, pois tomarei estes mesiños antes de verán para ter algún formato físico para despois ofrecer tamén para a xente que lle guste. Facer eso con calma, non simplemente imprimir con como quen di calma. facer un CD normal, aí, senón, pois, darlle unha volta e o que sexa que teña un cuidadiño, non? Sí, facer algo bonitiño, porque a xente, claro, ahora tamén era isto de o CD, a xente sigue facendo CDs, pero o CD hai moita xente que non ten onde poñelo, que si vinilo, que si código QR, entón dixen, bueno, vou dar un pensamento e facer algo que a xente, bueno, que teña opcións para elixir, e isto xa irá para o verán. Pois estaremos atentos a cando salga ese formato físico, a máis datas. E vouche pedir, xa para rematar, se che podo roubar uns últimos 5 minutos, porque... Sí, por suposto. Porque, dende que ti viñes a última vez, agora eu teño unhas preguntas típicas, non? Que hai preguntas que lóxicamente son comunes entre todos os proxectos, porque sobre todo os proxectos artísticos, ou estos solistas, cantantes, grupos, grabades discos, non hai preguntas que son iguales ou parecidas, pero isto que vou facer agora é como unha sección final, como sempre digo, son as preguntas típicas como as que ten Broncano en La Revuelta e demais, pero claro, eu non pregunto, como sempre digo, non pregunto por cartos, porque falamos, preguntar por cartos aos artistas como a vos, pois claro, dicir, cantos cartos tes no banco, pois moitos me dirán, pois acabo de gravar o disco, teño menos 1000 euros ou menos 10.000 ou tal, pois non o pregunto porque como me parece un insulto, e a das relaciones sexuales, pois unha por meterse na vida personal da xente, pois non o fago, e outra porque igual esa resposta me afunda a min na merda. Entón, digo, vale, eu quero ter as miñas preguntas, pero non vou copiar a Broncano, pero teño outras que son moito máis profundas e de feito, e atención a isto, é un test psicolóxico, vale? O sea, é para saber se eres unha persona psicópata ou non. Psicópata ou non, se eres unha persona normal ou eres psicópata. E aí pode que un pouquiño hai unha base, porque eu contratei estudios científicos, vale? O sea, eu falei con universidades, me fixeron estudios cunha mostra de poboación, todo con base. Así que, calo a boca xa, e vouche facer a primeira pregunta. Pode parecer unha estupidez de pregunta, efectivamente o é, pero de verdade que sirve para saber se a xente é psicópata ou non. Vasme facer elexir entre dúas cousas e xa sabes que che vou dicir depende. Hai que decidir, isto hai que decidir, é bastante, eu creo que son bastante sinxelas de decidir. Mira, poñémonos na noite, vale? Tes que cenar. Noite. Tes que cenar, porque é un vicio que temos a xente moitas veces de cenar, e tes na túa casa solo, exclusivamente tes cereales con leite, vale? Como opción de cena. Pero diste, bueno, non me apetece cereales con leite, ok. Podes ir a un restaurante ou un bar onde fan a túa comida favorita, pero tes que ir camiñando media hora baixo unha chuvia torrencial, coller a comida que está feita nunhas condicións higiénicas un pouco cuestionables e volver baixo unha chuvia torrencial para comela na casa. A podes quentar na casa outra vez, pero tes que comela con todo ese circuito. Que prefires? Cereales con leite ou a comida do sitio cuestionable? Que é a túa favorita? Cereales con leite. Sen dubidalo. Sen dubidalo. Sen dubidalo, vale. De verdad. E colles os cereales con leite. Que botas primeiro? Leite ou cereales?
Leite. Vale. Vale. Despois do xa non vou adiantar nada. Siguiente situación. Esta é a pregunta clave, xa te adianto, que aquí é onde se vai a ver se eres unha psicópata ou non. Esta é importante de verdad. Poñémonos tamén na noite, estás con uns amigos, con as amigas, tal, pois pedes unhas pizzas, vale con piñas se quere, non pasa nada, aquí non é Eso cuestionable, non influye. pódese cometer como se queira, pero colles as pizzas, sobran uns anaquiños e, bueno, sales de festa, vas a algún concertiño, tal, e volves, pois, de madrugada, primeira da mañá, bueno, cada un a hora que queira, pero volves e tes así un pouquiño de fame, non? Diste, ai, me apetece comer algo, e ves esa pizza que sobrou da noite. Contemplas esa pizza como comida válida nese punto da noite, sí ou non? Por suposto, sí, Vale. sen dubidar. E ora é importante. E ora, como sempre, a pregunta importante. Como a comes? Fría ou quente? Creo que creo que si é nese momento da noite, creo que a comería fría. Fría, non? Igual como fría e vou quentando outra, pero si teño fame, creo que xa vai fría, sí. Fría. Vale. Sí. Vale. Aí queda. Último bloque. Tortilla de patacas. Con cebola ou sin cebola? Con cebola. Indudablemente. Sí, gústame das dúas maneiras, pero creo que a cebola lle dá un punto. Vale. E ora, moi feita destas mazacotas que podes facer unha casa con elas ou máis estilo Betanzos? Tamén me vale de todo, pero non pode ser un punto Un punto medio neste intermedio tamén, caso. un punto intermedio Sí, que parece que está máis feita, sí, pero que a cortas e sale por aí o hueviño así un pouquiño. sí, un puntiño intermedio, sí, porque si é moito mazacote. Pero bueno, encántame a tortilla de todas as Poderías maneiras. comer de calquera maneira, non? Sí. Vale. Pois teño que dicir que despois de moitas conversas, porque xa levamos unhas cuantas, nos acabamos de encontrar cunha persona cun 0% de psicopatía. Porque cereales con leite como opción, lóxicamente, o sea, cereales con leite moi válida. Primeiro a leite, por suposto. Hai xente que lle bota primeiro os cereales, non ten sentido ningún. Hai que botar a leite, despois vas regulando cos cereales. A pizza se pode comer e se debe comer de noite. E sobre todo, fría. Que hai xente que chegue como chegue, di que hai que metela no microondas. E eso no que se volve chicle. E a tortilla con cebola, pero se pode comer sin ela. E un punto intermedio que é casi tamén o punto perfecto. Así que podo dicir que según os estudios que eu contratei, Sofía Espiñeira non é unha persona psicópata. Xa me quedo máis tranquila. Xa, a xente pode ir aos teus concertos, pode ir este venres a Rebullón sen problema ningún, porque vai encontrar a unha artistaza que non é psicópata. O sea que, perfecto. Perfecto. Pois que veñan, que veñan. Pois, despois desta parte tan profunda, verdad, tan importante como a mellor parte da entrevista, creo que é o momento perfecto para deixalo, para convidar novamente a xente a que vaya ao teu concerto, que este atentos a próximas citas que poidan surgir. Agradecerche novamente como na primeira ocasión que decidises aceptar o convite a vir por aquí, que para min é un placer falar contigo, e os últimos segundos, os últimos minutos son para ti, para que despidas ou digas o que queres. Dixeches moitas cousas xa, pero se queres dicir algo máis ou un resume, pois isto é teu. Vale, pois nada, que foi un placer enorme estar aquí, que bueno, que a pesar de todo o que falamos, de todos os problemas que puido haber antes do disco e todas as dificultades, estou moi contenta de por fin telo, de por fin ter o directo, de que animo a xente a que veña ao 25, si lle dá tempo e se está enterando de que veña o venres, e que hai unha data máis que teño agora así á vista, que me acordaba que o 7 de xuño estaremos tamén no Pazo de Sabadelle, ali por Chantada. E nada, sobre todo que me sigan nas redes sociais, estaría guai para que se vayan enterando posibles datas, formato físico, todo o que vaya facendo no proxecto. É sempre un apoio para os artistas. Así que nada máis.
Moitas Pois, grazas. dito queda, a todos os que viron a conversa, novamente agradecerles chegar ata aquí. Como sempre digo, o máis importante de todo isto é que sigades aos convidados nas súas redes, escoitas a súa música e se vos gusta que a compartades con todo o mundo. Nos vémonos na próxima conversa. A semana que ven vamos a visitar na seguinte conversa, vamos ir a Muros. Dicir que vamos ir a Muros é dicir a quen vamos a entrevistar con tantos grupos que hai en Muros, así que vamos ir a Muros e xa veredes a próxima semana quenes son os próximos convidados. Como sempre estou dicindo últimamente para despedirnos, xente, vémonos onde haxe música en directo, porque a vida sen música, home, se pode levar, pero se hai música en directo, pois, dende logo que se leva moitísimo mellor. Chao, xente, gracias. Chao.